Bueno, eu empecé no Calo, vivo ali, despois fichei no Santiago de Compostela, e do Santiago de Compostela firmei no Deportivo, estuve desde cadetes hasta o primeiro equipo, despois fun cedido, antes de chegar ao primeiro equipo, fun cedido a Coruxo, a segunda B, a antigua segunda B, e despois volvín ao Deportivo, debutei co Fabril, xoguei ese ano no Fabril, despois subín ao primeiro equipo, estuve un ano, despois volvín a estar outro ano como terceiro porteiro e despois finalmente fun cedido ao Arenteiro. Despois desa tempada co Arenteiro, que casi nos metemos en play-off en Primeira Federación, rescindo o contrato co Deportivo e vou a San Sebastián de los Reyes, do que volvo en enero dese ano. Despois estuve un mes e medio no CD Boiro e agora estou aquí. Bueno, sobre todo pola ilusión de volver, pola ilusión de que sea un club de cerca da miña casa, que ao final sempre estuven seguindo, sempre estiven moi presente, xa que tuven familiares que xogaron aquí. Bueno, ao final é sobre todo moita ilusión de volver a sentir o que é a enerxía que se sinte nun campo de fútbol. Sí, bueno, comentoume que era un sitio no que iba a estar moi ben, que me iba a adaptar moi rápido, que a xente de aquí acóllete super rápido e que me dixo que tiña unha afición espectacular. Bueno, eso tamén me axudou un pouco a decir, ao final, decidirme. Pois son un porteiro que ten moita serenidade, intento transmitir moita tranquilidade, non son un porteiro que faga accións alocadas, non foi o meu estilo nunca. E, sobre todo, gústame moito xogar cos pés, gústame moito salir en xogo aéreo, gústame moito aportar e incluso ser un máis na salida de balón, é algo que sí que me gusta. E, sobre todo, son un porteiro tranquilo que intenta transmitir tranquilidade e seguridade.